Ben, boa tarde. Imos a comezar con este pleno ordinario trasladado 14 de xullo por os festivos e as festas e primeira convocatoria 14 de xullo de 2026 ás 20 horas. O primeiro punto é a aprobación das actas de sesións anteriores 30 do 4 do 25, 29 do 10 do 25, 26 do 12 do 2025, 30 do 12 do 2025, 14 do 1 de 2026 e 25 do 2 de 2026. Eugenia, non sei se queres comentar algo. Jennifer, Julio. Sí, pode ser que non se traigan tantas actas así xuntas, se pode ser de forma máis escalonada e non, porque, vemos que a primeira de abril do 25 moi atrasada, entón, na medida do posible, se se poden traer de forma máis escalonada, pois sería mellor. Gracias. Sí, as traemos, entendo o que dis, as traemos en función de que cando vai sacando cosas a secretaria para poñelas a limpio e pasalas, entón por eso veñen todas estas actas xuntas. Ben, votos a favor de aprobar as actas. 7 votos a favor. Punto número 2, expediente 171-2026, Plan Económico Financiero 2026-27. Ben, logo da liquidación do ano pasado, donde tiñamos inestabilidade, non cumplíamos a regla de gasto, e equilibrio financiero. Estamos obrigados a non cumplir a regla de gasto e non ter equilibrio financiero, inda que o Concello non ten deudas e non ter préstamos pedidos e temos remanente, debido á utilización durante o ano 2025 da remanente de tesourería para gastos xerais, respecto ao 2024, eso provoca que tenemos que aprobar un plan económico financiero. O plan económico financiero implica, entre outras cuestións, unha serie de medidas a tomar que sería incremento permanente de recadación, nomeadamente dos ingresos correspondentes que dependen da entidade local, véxanse tasas, distintos ordenanzas fiscais que ten o Concello que habería que actualizar. O equipo de goberno non está por esa labor, por eso non se actualizan esas ordenanzas fiscais. Fálasenos de limitar ao máximo durante os anos 26 e 27 de remanente de tesorería, contención de gasto e aprobar un orzamento. Falado coa secretaria, logo do acordo que obtivemos ou que tivemos con Iberdrola, temos un plan económico financiero porque a normativa, a legislación que ven de arriba do Goberno Central, a Xunta tamén ten algo que decir neste sentido, oblíganos a aprobar un plan económico financiero. O Concello de Muras, a partir do ano 2027, cando entre en funcionamento o Parque Eólico Muras 1, Muras 2, de Iberdrola, vai a recibir todos os anos 325.000 euros o primeiro ano como mínimo e logo se irá actualizando esa cantidade, o que permitiría desafogar nas contas do Concello, que tiveron as contas desafogadas, e certa autonomía financiera que así non temos. Eugenia, non sei se queres comentar algo. Solo comentar o que dixen na comisión informativa, que por que se leva tanto atraso no pago do servicio de axuda ao fogar, que hai unha factura do 30 e un do 12 do 26. Jennifer.
Boas tardes. Eu no plan económico que presenta o equipo de goberno boto en falta medidas concretas. Vostede basa as medidas no acordo que hai con Iberdrola, pero no momento en que entre o acordo de Iberdrola son 300.000, pero hai que ver que tamén vai baixar o canon eólico. Tamén hai que prever que para o ano que ven a eleccións moitos dos ingresos que se están facendo son subvencións a través da Diputación. Agora mesmo está gobernando o PSOE Bloque na Diputación. Habría que saber tamén se o ano que ven, por exemplo, hai cambio de goberno, se o PP vai seguir inyectando esas subvencións ao Concello de Muras, por exemplo. Entón, eu creo que o que sabía que facer eran medidas máis concretas. Ponse incremento permanente de recaudación. Como se vai incrementar a recaudación? Só nos vamos basar nos 300.000 euros de Iberdrola. Limitar ao máximo no 2026 e 2027 o remanente de tesorería. Levamos 4 plenos aprobando modificacións orzamentarias de suplemento de crédito de facturas e de gastos pendentes que hai de outros anos. Contención do gasto. Contención do gasto cando vemos que se incrementan ano tras ano partidas de gastos como son o campamento, a piscina e todo eso, o sea, estáse incrementando no gasto publicidade para o Concello, compra de material de publicidade, aprobar o orzamento. Levamos desde 2022 prorrogando os orzamentos, e non se fixeron hasta ahora, vai nos facer para o ano que ven. Eu, neste plan financiero, o único que veixo é xeralidades que a propio informe de Secretaría de Intervención nos obriga, como vostede ben dixo, a lei, o Goberno Central e a Xunta nos obriga, pero como en todos os concellos. Entón, eu boto en falta medidas concretas para todo isto. Ben, Julio. Está claro que o plan económico financiero é unha medida que hai que tomar. Como di vostede, hai un informe de intervención no cal pide que se incrementen as taxas para que sepan os veciños lixo. A auga, ao mellor de pagar 50 euros, pagar a 350, 400, como acontece noutros concellos. E, dende logo, dende o grupo de non escritos, non estamos pola labor de que se incrementen as taxas aos veciños. E, dende logo, mentre eu esteña aquí esta legislatura de concelleiro, en caso de que eso queira seguir adiante, como eu apoio, dende logo, pois non van a contar. Gracias. Ben, a factura de Eugenia, ben, supoño que xa se comentou, esta factura non vai aquí no plan económico financiero, vai no apartado. Hai outro punto que hai un recoñecemento extrajudicial de crédito con unha serie de facturas. Non vai en este punto. Este é o punto número 2, no cal falamos. Bueno, entón non sei como anotaches, pero bueno, este é o plan económico financiero. Hai unha liquidación do ano 2025, dá un resultado, hai unhas contas e a secretaria interventora, en aplicación da normativa vicente, me di que temos que ter un plan económico financiero. Ben, e entón este é o punto que estamos debatindo aquí, Eugenia. Jenny, sí, é certo, o tema dos convenios da Diputación. Veremos como vai quedar o panorama a partir das eleccións municipais do próximo ano, quen goberna nas Diputacións, e veremos en ese terreo, pero como é algo futuro, neste momento estamos no presente. E, bueno, en estes momentos o Concello, que un pouco tamén para darlle resposta a Julio, en estes momentos nas contas do Concello temos 3 millóns e pico de euros. 3 millóns e pico de euros con uns gastos comprometidos limitados e creo que son por abaixo da metade do que temos en liquidez. Vamos, non temos ningún compromiso con esos 3 millóns e pico de euros. Bien, isto leva, bueno, o que estabas falando ti, sí, casos concretos e feitos concretos. Os feitos concretos, acaba de dicilo Julio, é dicir, Sogama introduciu o ano pasado a nivel Galicia que o recibo do lixo había que subilo un 80%, un 90%, pois eso implica modificar a taxa de recollida do lixo. A auga, bueno, no Concello de Muras se paga 30 euros polo enganche, cando o propio enganche, a Caixa, os contadores,
está arriba de 150 euros, é dicir, en ningún concello que me conste, e dos que coñezo, e coñezo uns poucos, teñen esos precios. Eso é o que significa actualizar tasas, que é donde coxea este concello, o PAI. Temos un PAI, é dicir, o coste do PAI son 42.000 euros, creo que é como está licitado agora, pero a nova licitación serían 65.000 euros. Temos 5 nenos, un PAI para 20 nenos. É dicir, eu creo que é un servicio que temos, un recurso que temos que seguir mantendo e é deficitario cos informes en contra dos técnicos. Pero nós, o equipo de goberno e este alcalde, estamos pola labor de mantelos. Temos un servicio, electricidade, vai aquí un punto a adherirnos ao convenio da FEGAMP. Vouche a decir isto para que vexas os precios, porque dices, todos os anos se amplía. Bueno, no ano 25, o coste que tivo do Concello de Muras, no 24, perdón, foron 41.000 euros, pero o ano pasado foron 67.000 euros o mismo suministro de luz. Bueno, o coste da vida encarecese ano tras ano e é o que leva. Somos partidarios de manter as tasas así para que sexa un atractivo o feito de vir aquí ao Concello e deixar este plan financiero tal cual está, porque o Concello tampouco necesita tomar outro tipo de medidas, porque está saneado, non ten débedas, non debemos ningún crédito, non temos, digamos, algo que sea inminente el pago. Está falando do Fondo de Compensación Medioambiental. Eu creo que hai unha diferencia moi grande entre o que nos vai a dar Iberdrola e o participar dunha subvención. A Xunta de Galicia reparte o que recada aquí en Muras. A partir do ano 27, cando entre en funcionamento o novo parque eólico, os ingresos vai nos ter directamente o Concello. E será o Concello ou a xente que esteña aquí quen decida en que se vai a invertir ese diñeiro. Eu creo que hai pequenos matices, bueno, a normativa nos obliga a aprobar o plan económico financiero. Bueno, pois aprobaremos o plan económico financiero. Esperaremos o 2027, manteremos o gasto como se ven executando ata agora e, bueno, e a partir do 2027, cos ingresos de Iberdrola, veremos que facemos. Ben, imos a votar para aprobar o plan económico financiero. Votos a favor de aprobar o plan económico financiero, 4 votos. Abstencións, 2. Votos en contra do plan económico financiero, 1 voto. O seguinte punto é o 2001-2026, adhesión á central de contratación da FEM. Bueno, no Concello temos varios servicios, ou ben que están a piques de rematar na licitación que tiñan, que están rematados, ou outros que hai que sacalos a licitar. Bueno, o tamaño do Concello e o persoal que temos é de todos coñecidos, somos un concello pequeno cunha secretaria, un administrativo contable e unha traballadora social e agora, dende fai un mes aproximadamente, unha persoa que fai atención ao público e un arquitecto 12 horas a semana. Ben, a partir de aí, sacar as licitacións implican memorias económicas, pregos técnicos, pregos administrativos e todo eso nun concello, como decía, con tan pouca poboación, implica moito traballo. Entonces, a FEGAMP deu-nos a posibilidade de adherirnos a Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Bueno, hai un expediente, trouxose a comisión informativa e nesta adhesión o que se trae a pleno é adherirnos a Central de Contratación da FEMP. Bueno, hai un acordo con unha serie de empresas adxudicatarias do mesmo, en concreto no acordo marco, suscribiuse coa Mercantil Iberdrola Clientes, Gas Natural e Endesa Enerxía. Hai unha serie de zonas xeográficas a nivel península ibérica e bueno, o órgano competente para a contratación dos acordos baseados, eso está no punto 5º, entendo que o veríades, non?
Di, polo exposto entendo en conta que ab initio non hai determinado un prezo base de licitación da contratación, teremos en conta o valor actual da facturación por suministración de enerxía eléctrica, o cal ascendía no ano 2024 a 41.322 euros e no 25 a 67.318 euros. Por iso, a competencia para aprobación do expediente de adxudicación do contrato baseado no acordo marco da FEM correspondería ao alcalde presidente. Bueno, este é o informe que fai Secretaría Intervención. O servicio a licitación de suministro de enerxía eléctrica xa fora licitado fai 2 anos e quedara deserto. Bueno, a proposta ao pleno sería adherirse á central de contratación da FEP a fin de poder contratar as obras, servicios e suministracións que oferte de conformidade ás condicións e prezos que se fixen nos correspondentes contratos ou acordos marcos que se suscriban entre a devandita central e as empresas adxudicatarias dos mesmos. Axustarnos o establecido no regulamento de funcionamento da central de contratación da FEP. Remitiremos o acordo si se aproba a FEM para os efectos oportunos e facultar ao alcalde presidente para que, en nome e representación deste Concello, poida formular todos os documentos necesarios para a efectividade do presente acordo. Sería a responsabilidade designar como usuaria da plataforma para a tramitación dos contratos a secretaria interventora deste Concello, ordear a publicación do acordo no portal de transparencia do Concello de Muras, no obstante o pleno acordará o que estime oportuno. Eugenia, non sei se queres comentar algo. Jennifer. Eu con esta adhesión estou de acordo porque esta central facilita a xestión aos concellos e reduce cargas administrativas á hora de firmar este tipo de contratos, axuda a limitar a búsqueda de proveedores se se utiliza correctamente e a parte da seguridade xurídica porque este tipo de acordos marco xa cumplen ca lei de contratos de servicio público, entonces pareceme unha boa medida. Julio. No grupo de non adscritos vemos que isto pode ser unha medida moi boa, xa que, abrangue moitos campos, tanto para agilizar trámites como para ser máis eficaces. Vendo que temos escasez de persoal, pois toda a axuda e o apoio externo que veña, pois benvido sexa que de cara ao futuro pois será beneficioso para todo o Concello. Nada máis. Vale, pois se non hai nada máis, pasamos a votar. Votos a favor de adherirnos á central de contratación. Todos votos a favor. Ben, o seguinte punto. Expediente 539-2026, modificación orzamentaria mediante suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería. Ben, é outro punto que se trouxo a comisión informativa. Hai unha serie de facturas ou ben que foron presentadas a 31/12/25 ou facturas que correspondían a contratos que viñan do ano anterior, que non estaban presentados, incluso unha factura de demostración de romaxe do ano 24 que foi presentada a finais do ano pasado, pero que xa non se podía pagar porque non había crédito para ela. Entón, estas facturas, tanto esa como os mantementos das caldeiras, había 3 contratos, creo, 3 contratos, e foron presentadas as facturas no ano 25, pero eran de contratos do 24. Ben, non sei, Eugenia, se queres comentar algo. Que sempre estamos no mismo que as modificacións de crédito, non cumprimos nunca os prazos de pago, que sempre hai sempre temos aí unhas facturas pendentes de moitos meses e creemos que eso non pode seguir así. Hai que, creo que, un pouco cumplir a lei, que lo vamos repetido en cantas modificacións de crédito hai, e que deberíades tomar medidas dunha vez. Ben, Jennifer. Eu, como ben dixen no punto do plan económico, pois unha das medidas son debese controlar o abuso do cargo ao remanente. Pleno vemos que recurrimos a este mecanismo que dá a normativa de forma extraordinaria
para regularizar esas facturas que quedan pendientes. Pleno tras pleno vimos dicindo e preguntando se quedan máis facturas pendientes, sempre se di que non, sempre se botábalos fora dicindo que ou non están presentadas ou están mal presentadas. Todas as empresas temos que presentar uns impuestos trimestralmente, donde temos que meter as facturas trimestralmente. Non entendo que haxa unha factura de 2024, entendo que isto é unha administración pública, pero as empresas que traballan para a administración pública son privadas en moitos casos e teñen que facer esas presentacións trimestrales. Non vale con presentalas no 2024 e traelas e pagalas no 2026. Hai desaxustes desde o 2023 e pleno tras pleno vemos que se fai. Vaime dicir, como me dice reiteradamente cada vez que yo digo, que en todos os concellos se utiliza este mecanismo. Muras ten 1.700.000 euros, máis ou menos aproximadamente, de presuposto. Somos 600 habitantes e levamos en 6 meses unha regularización de 400.000 euros, máis menos. Nas Pontes, por exemplo, para darlle un exemplo concreto, acaba de publicarse, é un concello con uns 10.000 habitantes, Muras 600, volvo a repetir, 16 millóns de euros de presuposto, Muras 1.700.000, e de remanentes e de recoñecementos extrajudiciales de créditos 300.000, frente aos 400.000 de Muras dos últimos meses. Eu creo que algo se está facendo mal. Vostedes siguen e requere para que lle viñamos nosotros a arreglar as cousas nos plenos. Entón, creo que deben ter en conta e mirar outros mecanismos para actualizar estas cousas e facer que as normativas se cumplan. Ben, Julio. Sí, en primeiro lugar, pedirle ao equipo de goberno que, xa que o período medio de pago este de 60 días, 68, creo, máis menos, como administración temos que corregir eso e dar exemplo, porque, despois estamos sempre falando de autónomos, de empresas, que se veñen a Muras, pois, que se vayan contentos para volver, porque tamén está claro, o traballo feito, o traballo finalizado ten que ser traballo pagado. Entón, ou pagamos as facturas ou deixamos aos autónomos que tanto despois se nos encha a boca de que lles axudamos, pero están tardando moito en cobrar. Como, aquí quero facer un pequeno inciso, se me permite, como cando propuxen un incremento da axuda da luz para os autónomos e empresas, que, foi unha pena que non salira por unanimidade adiante esa proposta que fixen, porque ao final os autónomos que temos aquí, sobre todo no Concello, pois precisan aínda máis axuda que os que veñen do exterior. E nada máis. Vale, eu por contestar dúas cuestións. Exemplo das Pontes aquí, eu creo que non deberíamos traer o exemplo das Pontes. As Pontes fai recoñecementos extrajudiciais de crédito cada 3 meses e leva facturas por 1 millón de euros. Eso yo podo ensinar eu porque teño esa documentación. Entón, non poño o exemplo das Pontes aquí, con todos os respetos pos veciños das Pontes. Ben, creo que temos aquí a Josecho. Eu creo que non minto cando digo, primeiro, o Concello non ten que estar detrás de ningún proveedor. Se asinan uns contratos, se executan uns servicios e os proveedores deben presentar as facturas. E eu creo, corríxeme Josecho, pero que hai xente que se olvida de presentar a factura e 2 anos despois che dice, non presentei a factura, que fago? Pois a metes, non? Esta factura en concreto da Romaxe é unha factura que contaba con contrato, pero que se presenta 2 anos despois. Eu creo que o equipo de goberno, nin o persoal do Concello, ten culpa respecto diso. E hai máis casos, porque nos escriben a nós, nos escriben os membros do equipo do goberno e se escriben os funcionarios do Concello. Dificultades para presentar as facturas, as ferramentas que ten a administración para presentalas, o formato e outra serie de cuestións que non imos a facer públicas aquí, pero que están aí e é o que levan a que as facturas en moitas ocasións se presenten fora de plazo. Ben, respecto ao prazo que estamos en 68 días, viñamos de 148 días, creo que era na anterior informe que tiña. Vamos a intentar axustarnos aos 30 días, pero volvemos sempre a pescadilla un pouco que se morde a cola, non tes persoal,
por moito que axilice, sempre vai haber facturas que se escapan ou que estás en desacordo, que foron presentadas, que están contabilizando e hai discrepancias no pago. E aquí pagamos por facturas, por traballos que están executados, que se levan a cabo e que, bueno, que entendemos que deben pagarse. Ben, a proposta que hai é o recoñecemento extrajudicial de crédito, unha serie de facturas, como xa dixen, de traballos executados ao longo do ano 2025, luz, publicidade, e a grabación dos plenos. A grabación dos plenos, ben aquí, creo que foi un acordo que tivemos todos os membros e que se puxo en riba da mesa, todos os membros desta corporación. A grabación dos plenos, luz, suministro diario, hai unha factura da empresa que leva a limpeza e logo suministro diario de maquinaria e ferramentas para medio ambiente. E por último, pues unha serie de facturas, 4 facturas de esa limpieza, ese mantemento das caldeiras de biomasa e esta factura que ven da demostración unha demostración de romaxe do ano 2024. Ben, votos a favor de aprobar as facturas, 4 votos a favor, votos en contra, abstencións, 3 abstencións. Ben, e o segundo punto sería primeiro, facemos a modificación orzamentaria, creamos o crédito que sacamos da remanente líquido de tesourería. Non sei se, Eugenia, queres comentar algo a este respecto? O Concello ten remanentes, de aí se vai a sacar a partida para o pago destas facturas. Jennifer? Non. Julio? Tampouco. Ben, temos que facer unha votación, o recoñecemento extrajudicial está feito, e temos que facer a modificación orzamentaria mediante suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería. Votos a favor de facer a modificación orzamentaria, 4 votos a favor, abstencións, 3 abstencións. Ben, e con este punto damos por rematado este pleno, non? A parte resolutiva. Non hai mocións, as resolucións, as actividades de control, ben, as actividades de control, as resolucións están a disposición dos membros da corporación e temos unha moción de urxencia, que é o punto número 6, sería digital. Ben, isto chegou estes días, non? Sí, despois da comisión informativa. Ben, existe un convenio, o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAMP, para o desenvolvemento dunha administración digital. Ten por obxecto establecer o marco de colaboración entre a Xunta e as entidades locais de Galicia para a compartición de plataformas, infraestructuras, recursos e servizos que contribúan ao desenvolvemento continuado dunha administración digital que permita unha maior aproximación á cidadanía e unha prestación máis eficiente dos servizos públicos. Ben, con vixencia ata o 31 de decembro de 2028, hai un convenio asinado polo Conselleiro de Xustiza e Deportes, o director da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, Antega, e o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, determina as condicións na que a Xunta facilitará o acceso das entidades locais da Comunidade Autónoma de Galicia a solucións tecnolóxicas, sistemas e infraestructuras nas que estean interesadas conforme as especificacións e condicións de uso que serán descritas na documentación específica de cada unha delas. Este novo convenio pretende dar continuidade á línea de colaboración establecida entre a Xunta e FEGAMP, inicialmente no convenio do 13 de xullo de 2010, convenio de colaboración para o desenvolvemento da Administración Electrónica nas entidades locais da Comunidade Autónoma de Galicia, que foi prorrogado no 18 e sustituído por un novo convenio en novembro do 18, e prorrogado a través de dúas adendas, o 21 de decembro do 20 e o 28 de decembro do 21, ata o 31 de decembro do 24. Sendo precisa a adhesión a mencionado convenio, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Eu entendo, e entendemos dende o equipo de goberno, que adherirnos a este convenio vai a supoñer unha mellora
e adaptarnos ao mundo actual, ao mundo moderno, non en canto actividade electrónica. Entón, a proposta para traer a pleno sería adherirnos ao Concello de Muras, ao convenio de colaboración entre a Xunta e a FEGAMP para o desenvolvemento dunha administración digital, asumir as obrigas e compromisos derivados do mesmo e con suxeición plena a todas as súas cláusulas, facultar ao alcalde para a asinatura de dito convenio. Non obstante, o pleno acordará o que estime oportuno. Temos que votar a urxencia de si debatimos isto que acabo de ler, non? O convenio de administración digital. Votamos a urxencia desta cuestión. 4 votos a favor, 6 votos a favor, abstención, en contra, abstención, unha abstención. Ben, pois o convenio entre a Xunta e a FEGAMP, Eugenio, non sei se queres, e o que se pode adherir ao Concello de Muras, dende a administración local, non sei se queres comentar algo a este respecto. Nos parece ben, esa adhesión. Vale, Jennifer? O convenio pareceme ben todo o que nos poidamos adherir que veñan de cousas que veñan tanto da Diputación como da Xunta que poidan favorecer o funcionamento do Concello. Si que se bota en falta que se recibeu hai uns días que levantedes o teléfono e que nos digades oye, vamos pasar isto por correo electrónico e lle poidamos botar un vistazo, basicamente. Vale, sí, disculpade, eu sí que pasei o tal, pero non sabía que teríamos hoxe. É polo plazo, non? Sí, polo plazo. A comisión informativa foi hai 15 días, entón. Sí. Vale. Julio? Ben, entón, adherímonos ao convenio de administración digital? Sí? Ben, todos votos a favor de adherirnos á administración digital. Ben, con isto damos por rematados estos puntos e ahora robos e preguntas. Non sei, Eugenia, si queres comentar algo. Bueno, en estas épocas sempre nos repetimos coas mesmas preguntas, os mesmos feitos, pero bueno, os veciños pregúntanme o mellor momento que agora non hai. As limpiezas das pistas. Sei que hai a sequía, sei que hai unhas restriccións, creo que se puido facer antes, sobre todo na época das festas, poidose ter feito de alguma maneira todo ao redor do contorno do centro de Muras poido estar un pouco máis limpio porque hai zonas que non se tocaron dentro do ano pasado. Entón sei que hai as restriccións determinadas horas, pero tamén gustaríame que como tedes pensado xestionalo, como tedes pensado facelo e si vai haber un plazo. Que ao mellor vostede di hasta finais de agosto ou hasta que chova non se vai facer. Despois hai unha fuga en Chao de Currás, xa leva moitos meses, creo que algo se solucionou. Tamén chegoume a información de que o Concello decía que eso que non era unha fuga dunha tubaxe. Despois outros veciños dixéronme que sí, e fun eu hoxe en persoa mirar e sigue vertendo, pouca cantidade, pero sigue vertendo. E corre por un prado de propiedade particular e creo que se é unha tubaxe, creo que por parte do Concello teríase que ir ali. Se é unha tubaxe que suministra auga aos veciños de Muras e sobre todo nesta época de sequía, deberíase arranxar o antes posible. E despois, creo que xa todos sabemos que, sale hoxe na prensa e onte igual, unha denuncia que interpuxo o Partido Popular de Muras hacia a persoa do noso alcalde. E a miña pregunta é cando vai dar explicacións á xente, aos nosos veciños. Creo que leva dende o 2015 con os servicios de asesoramento xurídico. Creo que está facendo como unha duplicidade dun traballo que pode xestionar a funcionaria que temos como secretaria e algún funcionario a maiores que podes facer esas funcións. Miramos os gastos que ten o Concello, vostede alardea de conseguir un pacto con unha negociación con Iberdrola, pero vostede está gastando en esa asesoría xurídica un montón de diñeiro. Unha suma de ata fai uns meses de 380 e pico mil euros
a unha asesoría dun concello de menos de 600 habitantes. Dende o Partido Popular de Muras miramos por que vostede xestione ben o noso concello, xa que estamos na oposición, miramos por cada céntimo ou cada euro que vostede invirte ou gasta, depende como se mire cada proxecto. Creo que dende o Partido Popular denunciamos esta irregularidade xa dende fai moitos plenos, denunciámolo tanto nos plenos como na prensa, como nas redes sociales, e vostede fixo caso omiso. Agora, o Partido Popular deixa nas mans da Xustiza a palabra, a Xustiza terá que tomar a palabra e dirá o que vostede fixo ben ou fixo mal. Ben, Jennifer? Bueno, eu teño unha pregunta. Na acta que se aprobou hoxe do pleno de febreiro, nunha das preguntas que se fixo nese pleno, eu preguntei sobre a actualización dos números de vivendas da calle Santiago Apóstol Enrique Guzmán, e vostede nese pleno contestoume que o expediente de actualización dos números da policía estaba aberto e pendente de ser resolto. Está na acta. Ben, o día 6 de xuño eu pedí unha documentación e máis como estaba este expediente, e o 6 de xuño contestóuseme dicindo que non existía un expediente aperturado sobre ese punto, que os concellos manterán actualizados a nomenclatura e a rotulación das vías públicas e a numeración dos edificios, informando diso a todas as administracións públicas. Dito expediente debe levarse a cabo mediante intervención do Departamento de Urbanismo. Desde mediados do ano 2025, o Concello xa conta con persoal no Departamento de Urbanismo. Iso non significa que debe existir un expediente aperturado. Palabras textuais do que vostede me contestou. Eu creo que o arquitecto xa estaba facendo funcións antes do 2025, pero estamos en julio do 2026. No pleno de febreiro dime que está pendiente para resolver e en junio dime que non está nin aperturado. Estas son as incongruencias das súas palabras que vamos tendo día tras día das cousas que preguntamos ou das que pedimos información. Eso por un lado. Despois, publicouse a convocatoria do obradoiro de carpintería que se fai co Vicedo e con Ourol. Non se publicou, nin se publicitou en ningún lado, podría haber a mellor algún veciño que estuvera interesado en el, non se sacou en ningún lado. Nin se foi a presentación da apertura do obradoiro. Non sei por que o Concello, ou neste caso o equipo de goberno, non está interesado nesto ou non o publicou. Despois, non sei se vostede é consciente que no primeiro punto, no plan económico, pídese contraer o gasto, aumentar os ingresos e cumplir a estabilidade orzamentaria. Como imos contraer os gastos das partidas cando cada vez son máis elevados? Cada vez que se lle dice que hai que facer licitacións, vostede sigue contratando por libre, con contratos menores. Ahora sale á luz, que o tempo dirá, e a Xustiza será que fale, o tema dos asesoramentos que vimos tamén dicindo nos plenos, porque pleno tras pleno hai nos seus decretos a aprobación desas facturas de asesoramentos xurídicos das empresas que nombrou o Partido Popular na prensa de 1.800 euros, 2.000 mensuais de asesoramentos xurídicos, pero non sabemos a que son. Despois, prorrógase, por exemplo, nos decretos o Trail das Bestas. O Trail das Bestas empezouse con un importe de 9.000 euros para facelo. Agora vamos en 28.800. Nese decreto ponse que os ingresos dese trail, das inscripcións este ano, ponse que vaya a conta do Concello. A dos anos anteriores a onde iba, porque eso non o poñía nos decretos. Igual, aumentar os ingresos quere dicir que se faigan eso, que se cobren tasas, que se cobren a entrada á piscina, ou as tasas das barracas do San Pedro, que eso tamén yo volvín a pedir concretamente onde estaban eses ingresos, e vostede volveu-me a remitir ao mesmo expediente. No expediente, volvín a mirar hoxe pola mañá, non hai nada desas tasas. Entón, igual tamén ten que decirnos aos veciños a onde van eses ingresos.
Nada, despois tamén me gustaría saber cal é o motivo de que se retrasara o pleno ordinario de junio 3 semanas, porque vale que o día que correspondía era festivo, era San Juan, pero podía ser o jueves ou o martes, cando outras veces pedimos outros membros que se cambien as datas das comisións ou dos plenos e non se fai, facemos o pleno ordinario 15 días despois. Entón sí que me gustaría saber o motivo de por qué. Ben, Julio. Sí, bueno, en primeiro lugar, ante as queixas de varios veciños, gustaríame que se proceda a poda do arboledo que está na contorna do cemiterio municipal, xa que, hai moitas ramas, sobre todo pola parte de atrás, que están xa rozando no lousado, nos nichos, entón, sería interesante que se foran podar o máis rápido posible para non deteriorar o lousado. E despois tamén, deronme a queixa varios veciños que na contorna aí da Veiga que viron varias cobras. Está toda a escollera dende a Ponte do Burgo hasta a Veiga sin limpar, que sempre se limpaba, está todo medio abandonado, entón, quitar toda a maleza posible que se poida, porque é unha zona, que hai moito, sobre todo nesta época, hai moita xente e moitos nenos, entón, tela o máis limpa posible. E despois tamén, falou vostede, non sei se foi no último pleno, de que se estaba a traballar na planificación polo tema do eclipse. Entón, queda menos dun mes para esa cuestión e, gustaríanos saber ao grupo de non adscritos como vai o tema de organización e que está previsto facer respecto a esa cuestión. Nada máis. Ben, vou empezar por o final e remato polo principio, por Eugenio. Sí, o da poda do cemiterio está pendiente de podarse. Van a ir nos próximos días. Non sei se van a empezar hoxe, pero, está ese traballo pendiente. Respecto á escollera, claro, aquí coa escollera temos unha cuestión, está en zona de augas e xa tivemos varias experiencias con augas e, calquera actuación que se fai en augas, en zona de augas, rapidamente se presenta un axente e multa. Entón, está pendiente de solicitar autorización para ver se podemos desbrozar a zona da escollera. Eu sei o das cobras, porque sí que non lo trasladaron máis veciños, pero, temos aí a zona de actuación de dominio público de augas e son eles os que deciden se poden. Antes se desbrozaba, é certo, e o facían os traballadores do Concello, pero, dadas as experiencias que temos con augas, pois, claro, é preferible ver se se pode desbrozar e logo vemos se desbroza ou non se desbroza. Respecto ao eclipse do 12 de agosto, nos diriximos a varias administracións. Muras é un concello Starlight, é algo que traemos, que foi unha certificación que se conseguiu aquí. Imos a ser un concello, o primeiro concello Starlight dentro dese rexistro que hai, que teñamos un eclipse total e a duración do eclipse aquí é 1 minuto 47 segundos. A zona elexida para facer o eclipse é a zona da Amosa, a zona onde está a subestación de Norvento, e decía, nos diriximos a distintas administracións, falamos con Turismo da Xunta, falamos coa Diputación e con algunha empresa privada, pero ninguén está disposto a financiar nada. Podríamos facer algo chulo, algo bonito, por ser o concello que somos e un espacio, creo que podemos vender e que temos que estar orgullosos de esa certificación, pero, o que nos dixeron é que non había diñeiro e que non se ia financiar nada. Entón, dende o concello se vai agasallar cunhas gafas para ver o eclipse a cada familia, a cada, non sei, os membros que teña cada familia censados no concello, se lles vai enviar unha gafa para que podan contemplar o eclipse cunha serie de recomendacións, e ao mesmo tempo tamén estamos agasallando, fixemos unhas camisetas conmemorativas, se vai a facer entrega desas camisetas. Nos colaboramos xa dende fai anos, que foi gracias a eles tamén, coa Sociedade Galega de Historia Natural e coa Asociación Fotografía Ferrolterra, con Marcos. Fan esta semana a presentación
dun congreso de larga exposición para xente experta, fan a presentación aquí en Muras, van a vir, e a idea é que con el podamos facer unha actividade o día 12 de agosto, unha actividade de difusión, de divulgación, e en principio valorábamos o mellor facer antes unha actividade de unha charla divulgativa, pero todavía está sin pechar. Ese é o acto que temos previsto o 12 de agosto, será na Mosa, está solicitada a Deputación o peche da estrada, parece ser, o que nos trasladaron nas distintas reunións as que asistín, que vai asistir moitísima xente, sobre todo de outras latitudes onde non van a ter esa posibilidade de ver un eclipse. Bueno, claro, isto é un acontecemento que se produce, bueno, a mellor non se volve a producir na nosa vida ni nos nosos descendentes, non? E, bueno, temos que aproveitar este tipo de cuestións, e a idea é eso, se tedes algunha idea que podamos leválo a cabo e que queirades aportar tamén é ben recibida. Bueno, falaba Jennifer do número de vivendas, da numeración de vivendas. Esta cuestión está enriba da mesa, non sei o que foi o que se contestou, o que contestei en febreiro, supoño que sería nun pleno, e o que se contestou por escrito. Bueno, se está traballando nesa cuestión e veremos cando se remata. Sei que hai, bueno, no Servicio de Urbanismo teñen varios expedientes abertos con distintas cuestións e, bueno, teñen o tempo que teñen e traballan hasta onde traballan. Ben, falou da publicidade a respecto do Obradoiro de Emprego. O Obradoiro de Emprego fíxose difusión, o Concello de Muras non organiza o Obradoiro de Emprego. O Obradoiro de Emprego organiza ou quen coordina, participamos 3 concellos, o Concello de Muras, o Ourol e o Vicedo, e os que levan a voz son a cabeza do Obradoiro e o Concello de Vicedo. A documentación que nos foi pasando o Concello de Vicedo se publicitou na página web do Concello en sede electrónica. Creo que hubo algún comentario de algún veciño e calquer documentación oficial non se publica a veces se publica no Facebook, pero é no tablón de anuncios, onde se publica esa información oficial. E se publica durante un período suficiente de tempo para que a xente poda anotarse no INEM, e senón, aquí dende o Concello, se ven por aquí, tamén se traslada esa información. Logo, falou vostede tamén dunha serie de facturas. Bueno, claro, falar así sin nada concreto é complicado responder a todo isto. As facturas que se presentan neste Concello levan un desglose das actividades que se fan. É dicir, unha factura de asesoría xurídica si é por asistencia a un xuicio, pola presentación dun contencioso, por calquer cuestión desta índole, se presenta un desglose da factura e os conceptos, porque senón non se paga esa factura. Ben, eu creo, é dicir, a administración é máis complexa que só ir a un expediente e ver unha factura completa, un expediente concreto. Eu creo que hai moitas veces que para un caso concreto hai que mirar e ver distintos expedientes onde hai información que dá unha idea global do que se está falando e do que se está facendo. Ben, e por último, xa vería desos veciños, hai unha denuncia, hai un titular que saliu en prensa sobre que o Partido Popular de Muras denuncia ao alcalde por, non sabemos exactamente moi ben por qué, porque o Concello nin este alcalde recibiu a denuncia. Pero, bueno, como estamos nun momento que a cuestión é facer ruído, básicamente, a facer ruído, nos dedicamos a eso. Estaremos varios días dándolle voltas a eso, que o alcalde dé explicacións. O alcalde dá explicacións a todo o mundo que llas pida. Gustaralle máis, gustaralle menos. Hai uns servicios de intervención secretaría que temos aquí que fiscaliza todo o que fai o alcalde. E o alcalde, que eso tamén quero que lles quede claro aos veciños, xa yo trasladei antes o equipo de goberno, calquer cuestión que fixo nestes 10 anos que leva como alcalde sempre foi para defender o interés público dos veciños e das veciñas. E ben, e sorpréndeme aquí todo isto, non? É dicir, sorpréndeme porque ao final
estamos xogando un partido que se xoga noutro escenario, pero que un efecto colateral é o Concello de Muras, non? Eu creo que aquí os eólicos teñen a súa importancia, acadamos aquí un acordo que eso cambiou o paso a moita xente, e, bueno, e sempre foi defendendo os intereses dos veciños e das veciñas de Muras. Eso que quede claro. A vostede xa yo digo moitas veces, e eu entendo que vostede comprenderá isto, pero quero que quede claro que sempre foi defendendo os intereses dos veciños e das veciñas de Muras. E cando teñamos a denuncia, veremos en que se basa a denuncia, que o que di. Eu creo que todo o que se fixo neste Concello está xustificado. Está xustificado o porqué. Estaba repasando antes, falábamos antes de vir a pleno, eu creo que nestes 10 anos tivemos aquí polo menos 30 causas, entre contenciosos, devolución dos Montes da Gañidoira, bueno, antes de chegar aos Montes da Gañidoira tivemos o tema de estabilización, entre comillas, non era unha estabilización, as problemáticas que tivemos co persoal que hubo aquí neste Concello, que hubo unha condea, non, por como se contrataba o persoal, todo eso ten un traballo detrás cando non hai un secretario e necesitas un asesoramento e tomar decisións necesitas un asesoramento. Pasamos aos Montes da Gañidoira, un tema que nos levou un ano e pico a devolución desos montes, a mina de Silán, e, bueno, e así un tras outro, un tras outro, un tras outro e un tras outro. En fin, fagan ruído e, bueno, e están no seu dereito de decir e de poñer. Veremos cando chega a denuncia e o recorrido que ten e o que se pode alegar o que podemos decir. É dicir, eu non teño nada que ocultar, eu o que fixen está aí. E máis, agora é moi fácil de controlar, porque eu desde que cheguei a este Concello, a partir do momento en que tivemos a oportunidade de introducir o gestiona unha aplicación informática que toda a documentación aparece no gestiona. Está aí. Para bien e para mal está aí. Entonces, bueno, eu estou tranquilo, cando teñamos a denuncia, veremos e falaremos. O resto é ruído. Sí, a última palabra. Esa é a vosa doble moral, a do BNG. En concellos interesa vos os eólicos, como neste caso, para sacar un gran proveito, en outros concellos non nos interesa. Entón, paralizades todo a través da xente que está de asesores en esas empresas que salen na denuncia. Despois, vostede dice transparencia no xestiona. Mentira. Podeno corroborar máis compañeiros da oposición. Pódese solicitar a documentación nun expediente e vostede tarda ou pon unha excusa, pero tarda en dar a documentación ou falta a documentación dese expediente. Entón, hai que pedir outra solicitud e todos os pasos que vostede nos exixe. Así que non vaya dicindo, alardeando, como a sempre, da súa transparencia, porque non existe. A transparencia é nula e agora a xusticia dirá. Ben, bueno, ao final o problema que temos aquí é a eólica, claro, que o Concello de Muras ten 20 parques eólicos e os veciños non estaban recibindo nada a cambio. Ese era o que hai de fondo, é dicir, esa é a problemática que hai de fondo. O fondo, podeno dicir os veciños que asistiron ás reunións. E volvo a repetir, xa yo repetí noutro pleno. No pleno que fixo vostede xunto con un dos que está nesta denuncia, con esa xente menteu aos veciños sobre o tema da repotenciación dos eólicos. Menteu, faleu dunha expropiación a 40 céntimos. E agora sabemos, os que estamos afectados, mas os veciños que poden corroborar de outros concellos que teñan aquí fincas, que non foi esa a realidade. Entón, vostede fai reunións para mentirnos e para ocultar información que vostede sabía e que podía axudarnos a negociar, pero non o fixo. Ben, para rematar, bueno, eu debatir cousas que non ten sentido debatir con quen non se pode debatir, creo que hai dous modelos moi claros da enerxía eólica. Un modelo ao servicio dos veciños e das veciñas, nos gustará máis, nos gustará menos. É o modelo que temos. Conseguimos un obxectivo que era que as empresas que están instaladas aquí no Concello de Muras facturen aquí e deixen
unhas cantidades creo que son moi importantes, e iso non se conseguiu en ningún concello de Galicia. Esa é a realidade que temos. Despois o resto, bueno, veñan con denuncias, pareceme ben, non, cando teñamos a denuncia valoraremos e falaremos, e dende logo, o alcalde de Mura rodéase dos mellores, porque cando hai que defender os intereses dos veciños e das veciñas necesitas estar rodeado dos mellores. Ben, con isto... Non vou entrar nese tema. Vostede dice que mira polos veciños e as veciñas, neste caso, como vostede dice, o encochamiento, o enlamamiento, o que seña agora é hacia a súa dirección, vostede tamén se encargou de enlamar en outras direccións. Falo por min, non falo deste caso en concreto. O tempo dirá o que teña que dicir. As gafas, acaba de dicir que dará unha a cada veciño do tema do eclipse. No decreto pon que son 300 gafas, creo que somos 600 empadronados, non sei se é unha por casa ou unha por veciño. No decreto pon que son 300 gafas. Sí, bien, esas son as gafas que están adquiridas. Non sei, digo... Pero creo que estamos en prazo para adquirir máis gafas, non? Eu digolle porque que logo pasan estas cousas, Manuel. Nun pleno di unha cousa, nunha contestación de outra. Con respecto ao que a min me dixo, simplemente un inciso e xa remato. Co tema das festas do San Pedro, igual, acaba de agora abrir o tema a que pode estar nun expediente, pode estar nunha partida, pode estar en outro lado. Onde están os pagos das tasas das barracas do Concello? Onde están? Porque eu pregunteille, no expediente, non pedinlle o expediente, non. Pedinlle a cuenta contable onde estaba ese ingreso. Non aparece, dime que está nese expediente. Entón, non pode ser ambiguo, porque a ambigüedade leva a estas cousas, e leva a que nos encochemos uns a outros, creo eu. E despois, os veciños o que ven é os encochamientos, os enlamamientos que vostede dice, pero os veciños o que trasladan e o que ven é que penoso a imaxe que estamos dando, porque Muras morre. Muras morre, por moito que queirades promocionar a marca Muras e todo, Muras está morrendo. Non se está facendo nada por medrar. O que traslada a xente é que quen está sacando beneficio é o equipo de goberno. Antes era o equipo de goberno do señor Isán e agora é o equipo de goberno do señor Requejo. É o que se traslada. Entón, que vostede mira polo ben dos veciños, mire polo ben de todos. De todos os veciños. Non só dos que vostede elixa dedo. Creo. Ben, bueno, non sei... Isto que me estás contando, Jennifer, as gafas, hai unha gafa para cada veciño, as que marcou o Concello e a que nos chegan de outras administracións que tamén nos dan gafas. Ben, eso por un lado. Cada veciño de Muras, son 220 casas, non sei exactamente a xente que hai en cada casa, vai a ter gafas para todas as persoas que forman a unidade familiar. Eso por un lado. Respecto aos expedientes. A información está nos expedientes. Lea a información e eu... Non, pero é que creo que lle costa. Creo que lle costa. Creo que lle costa. Dame vostede permiso para publicar ese expediente. A partir do momento, eu non lle teño que dar permiso de nada. Non, ten que dar. O sea, hai unha lei de protección de datos, eu non vou andar enseñando os expedientes. Pero dame vostede permiso para enseñar ese expediente ou teño que levar a outro lado? Dígame. Eu non son o que eu non dou autorizacións nin escrito. Hai unha normativa que establece o que se pode publicar e o que pode sair e o que non dos expedientes. A información está nos expedientes. Está nos expedientes e é o que hai. Creo que 2 veces se lle contestou o mesmo, faga o que considere. Se quere faga o mismo que o Partido Popular, vai ao xuzgado e verá a información, a resposta que lle dean. Xa foi, xa me denunciou, é dicir, es que aquí temos isto. Se non temos argumentos, se non temos... Agora está coa denuncia do Partido Popular. A mí me retrasou na vostede para setembro, así que espere o siguiente pleno. Se non temos argumentos, e xa para rematar, se non temos argumentos, aquí o que facemos é acudir ao xuzgado. Facer ruido e acudir ao xuzgado. E respecto, porque se atrasou o pleno coincidía nun día festivo, e logo o alcalde tiña un compromiso, e se traslada, é dicir, o día 14, que era o día que podía, e listo, e non hai pleno se non hai alcalde presidente. Vale, creo que eso ven no ROF e é coñecido de todos. Ben, imos a dar por rematado este pleno. O dito, a respecto do ruído que se está xerando respecto da denuncia do Partido Popular, cando teñamos constancia da denuncia, o alcalde dará as explicacións
a todos os veciños as explicacións que lle teña que dar. Dende logo, teño a conciencia tranquila e sei o que fixen e o fixen polo ben do Concello. Ben, boa noite.